Bueno, son Lourdes, acabo de xubilarme, teño 65 anos e a miña residencia habitual é no Morrazo. A miña vida de ocio empezou en Montañeiros Celtas e sigue alí. Agora que non fago espeleoloxía ou fago mínimo, pois con a montaña sigo facendo. Un día estaba camiñando por esta zona, por a Picoña, e colgados pola parte da lana, acima de todo, vin dúas persoas. Era un compañeiro de club que lle apodábamos socio e me contou que estaban facendo prácticas practicando para logo facer espeleoloxía. Claro, eu vinos e dixen, isto é o que quero facer eu. E entón me levaron a unha cova, que foi a cova de Cornatel, e saín encantada, encantadísima, iba con un mono blanco de tela que me deixaran un pintor. Vamos a tal sitio, vamos ao Caurel, vamos a Mondoñedo, pero a min non me era suficiente. Entón decidí informarme, fixen o curso de iniciación da Federación Galega, e a continuación fixen o curso de formación, e logo quería seguir formándome. E entonces me fun a Cantabria un curso de iniciadores. Era os primeiros cursos que se facían para formar os demais. Unha vez que me sentía segura, que sabía o que facía, que estaba formada, xa me resultaba máis fácil ir ás covas, porque quen levaba era eu. E entón, pois nada, evidentemente, durante unha temporada grande, pois casi todos os fins de semana, sobre todo as pontes, que salíamos de Galicia, e durante varios anos nos dedicamos a recorrer o mundo kárstico de España, máis ou menos. En Galicia, pois procuramos volver a encontrar todas aquelas cavidades que non se iba, que xa casi ninguén coñecía, que tiñamos algunha información no club dos anos 50, 60, de cando empezaron coa espeleoloxía, e a través sempre dos paisanos e das paisanas, do GPS, como decía Emilio, o gicho do pobo ese, pois sempre dábamos con cavidades que levaban, igual había 30 anos que non se sabía delas. Aquí o que facíamos era, pola parte de atrás, subíamos por unha grieta que hai aquí na parte frontal, montábamos desde arriba dúas cordas hacia lá, paralelas, e para a parte de aquí montábamos un pasamanos, que baixábamos xusto aquí a donde estou eu. Un experimentado, un monitor, como se lle queira chamar, pero mellor igual non tiño o título, pero unha persona que sabía e unha persona que comenzaba. Subíamos arriba e logo se baixaba por aquí polo pasamanos. Ou ao revés, se facía o circuito subindo polo pasamán e se baixaba polo outro lado. E isto se convertiu durante varias décadas en unha escola de formación e unha escola de vivencias, porque non era só a formación en técnicas de vertical en espeleoloxía, era unha formación de convivir, de compartir, de aprender, un pouco de todo. Empezamos no club facendo un campamento infantil e logo ano seguinte se fixo na federación. Os participantes xa necesitaban, como eu ao principio, ir ás covas. Levábamos a nenos de 10 anos, 11 anos, 5 anos. Eu moitas veces digo, a verdade que as nais e os pais moito confiaban en nós e nos nenos, porque realmente é complicado. Normalmente sempre facíamos algún pozo para que practicaran as técnicas de vertical. Evidentemente, incluso instalaban eles, sempre supervisados, pero nunca houbo
é un tema de que os que máis sabemos facemos todo e vos non, acompañades. Non, sempre houbo esa cadea de formación continua. E esa era a clave, que todos tiñan seguridade no que facían e o disfrutábamos todos enormemente. E daquela casi éramos tantas mulleres como homes, ou houve momentos en que en Montañeiros Celtas éramos quizás máis mulleres. Eu, en ese sentido, nunca tuve ningunha discriminación no club, nunca, nin me sentín minorada, nin nada de nada. É certo que en outros campos, non é que me sentira apartada, pero, por exemplo, algún curso da Federación non se me ofrecía dar as materias técnicas. Se me ofrecía dar as materias de alimentación, máis acordes ao que a sociedade manda. No mundo da espeleoloxía, eu creo que o paternalismo non funciona, non existe tanto. Igual existe o de, eu contigo non vou, porque eres muller, pero non creo, a mí nunca me pasou, se axuda igual a un home que a unha muller, se axuda a aquel que empeza e non sabe, pero por cuestión de xénero, eu nunca vi discriminación nese sentido. Eu non sei o ratio que hai agora de mulleres en espeleoloxía, e daquela non era moito, era máis ben pouco. E hasta que eu cheguei á espeleoloxía houve mulleres, pioneiras de verdad, pero sempre había moi pouquiñas. O que si influiu que eu estuvera na Federación é que se empezaran a facer os campamentos infantís, eso sí. Pero que se atraíran máis nenas. Home, certo, os campamentos infantiles logo viñan nenas de outros clubs. En Galicia eu creo que a nivel canteira sempre houbo espeleólogos e espeleólogas moi ben formados, que se formaron moi ben. Maiormente creo que a través dos clubs, e logo a Federación tamén puso o seu grande area. Comparando agora, por exemplo, a campaña esta que se está facendo en Aradelas, me parece super especial, porque están participando as persoas que queren aprender, ves o que hai total igualdad, total interés, non hai ningunha discriminación, aí son persoas, son espeleólogas e espeleólogos, pero o que van é a facer espeleoloxía, independentemente do xénero que teñan, ou do xénero que sintan, ou o que queiran ser. Entonces, isto me parece, un comenzo ideal para unhas cuantas décadas máis de que se atrae a nenas e nenos á espeleoloxía e a disfrutala. Hai un xogo que facíamos cos pícaros, cas pícaras, cando íbamos, que era apagar todas as luces, cando iban por primeira vez, e entonces contar hasta, dependendo dos que fóramos, que a cada un lle tocaran máis ou menos 3 números, non? Facer ese xogo en plena oscuridade, en pleno silencio, salvo algunhas gotas de auga caendo, é realmente espectacular. É algo, claro, non o conseguíamos sempre, ou o conseguíamos moi poucas veces, pero houve unha vez que o conseguimos a primeira, e aqueles rapaces que estaban aquel día, que conseguimos a primeira contar, eses rapaces, algúns non siguen facendo espeleoloxía, pero os demais siguen facendo espeleoloxía.